¿Quieres estar al día? ¿Quieres estar al día de lo que pasa cerca de ti? Pois seguimos adiante, 14 minutos. Tes o vídeo desa reportaxe que fixemos hai escasos minutos de Lilas Floristas. Esa novidade maravillosa, a segunda máquina expendedora de ramos, 24 horas, ramos flores, un perdón, un porque sí, un despiste. Bueno, aí está esa ferramenta para facernos a vida máis fermosa. Espectacular, pasen por Lilas Floristas. É a primeira vez que nos visita este alcalde. O pillei de maneira breve aí nunha festa destas das moitas que se celebran na nosa contorna aquí en Santiago e arredores, esas 9 comarcas onde chega o noso sinal de FM, que por certo estamos mellorando, igual hai algún corte, pero onde non se corta é en Facebook Live. O alcalde do Concello de Brión, que é a primeira vez que se achega, non a Santiago de Compostela, pero sí ata estes estudios. Pablo Lago, moi bo día, benvido. Moi bo día. Bueno, graciñas por vir, por primeira vez estrear este estudio. Bueno, gracias a vos por convidarme. Bueno, alcalde, empezamos polo principio. Porque sei que hubo un entrar dentro do mundo da política, penso que recente, tenente de alcalde, dimisión do alcalde. Como chega vostede a ser o alcalde de Briones, a ver? Bueno, pois a verdade chego, é dicir, houve un día no que se me planteou formar parte do equipo de goberno. A verdade é que dicen que non moitas veces, pero chegado un momento e dicen por que non botaron a man e saber como se move isto desde dentro, e botaron a man para intentar seguir mellorando Brión. Porque vostede de que mundo viña? Pois eu son estanqueiro, vale, non queda moi bonito que eu diga, porque é algo que pero bueno, eu son estanqueiro, son autónomo fai moitos anos. Mais autónomos na política fan falta tamén, Bueno, pois a verdade é que sí, a política pois debería vir a xente do mundo do traballo, do mundo de ser autónomos, porque cambiaría a visión moitísimo a hora de desarrollar a política. Pero, bueno, como che contaba, viña de ser autónomo, de desarrollar a miña actividade, bueno, se me planteou a oportunidade de vir. Dixen moitas veces que non, pero un día aceptei. E aceptei, pois a verdade é que o anterior alcalde me xogou unha mala pasada de poñerme onde me puxo, e debido ás circunstancias que non vou decir aquí agora, pois el tuvo que deixar. E quedei eu aquí, e aquí estou, loitando. Preséntase de novo ás eleccións, gaña, non con maioría, non. Vostede alcalde, neste caso, con apoios puntuais, entendo. Sí. Ten que ser así. De momento, pois, son alcalde con apoios puntuais, perdemos a maioría por 70 votos, tampouco é que fose unha desgracia moi grande, pero, bueno... Suele ocurrir, a veces queda por pouco. Pero tamén é bo chegar a acordos e non pensar que un ten o poder absoluto por encima de todo, co cal... hai que chegar a entenderse e sacar as cousas adiante, que é o que nos interesa a todos. Bueno, fágame unha radiografía do Concello de Brión. Como está o Concello de Brión? Despois falamos das necesidades, do que está loitando, do que está a traballar, pero que se atopou, que pudo mudar neste tempo, e cal é a situación actual que ten o Concello? A ver, a radiografía que che fago é un Concello rural con moitísimos servicios, cunha calidade de vida importante, pero que nos faltan moitas cousas, como non. Evidentemente, pois é un concello que ten moita actividade cultural, pero temos unha carencia moi grande de ter un auditorio, que eu creo que é algo polo que vou loitar no tempo que me quede aquí nesta legislatura, e seguir generando servicios para os nosos cativos, vale? É un concello no que se incrementou o número de habitantes, sobre todo de parexas que veñen pois a formar a súa vida a Brión con nenos. Que número estamos de veciños e veciñas? 8.000 pasados, sí. 8.000, sí. Vale. Sobre 8.100 a día de hoxe. Co cal, a nosa necesidade é pois seguir generando espacios onde a xente poida conciliar, onde poida ter os seus nenos atendidos e poidan desarrollar as súas actividades. A vista está, en breve vamos a empezar xa se adjudicou un novo pabellón que vai de lado do outro para seguir pois intentando que os nenos poidan impartir as súas actividades deportivas e poidan desarrollar o seu deporte. Lían un titular que fixo a compañera Susana para el Correo Gallego que sí, a intención de Brión é medrar, pero medrar sosegadamente, orgánicamente, non? A ver, díxeno no seu día, é dicir, Brión no seu día non se desarrollou, non se fixo ames, e agora o noso modelo de concello pois é un modelo rural, con servicios, vivendas unifamiliares
e non vai mudar agora non é o momento, é dicir, nós adoptamos un modo de vida, pois non sei se mellor ou peor, pero a xente vive cómoda, vive pois nun ayuntamiento que está intentando generar servicios cada día, pero nun ayuntamiento pois como pode ser Ames, que creceu nos últimos anos moitísimo, a vista está, bueno, pois nós agora non podemos. Estamos ao lado de Ames, temos outras cousas. O di con resentimento ou xa como ven así a liña marcada é o que toca? Non. Digo que no seu día, pois, si puido haber un núcleo de Brión que crecese, non foi o caso, e agora, pois, o que temos que intentar manter é servicios de calidade e que sea un ayuntamiento rural, pero con servicios para vivir, o que dicen antes, esas parexas que queren formar a súa vida e que queren vivir na tranquilidade. É dicir, Ames é un concello moi ben organizado, que creceu moitísimo, que ten moitísimos servicios, e nós temos que aproveitarnos. Estamos ao lado, aproveitámonos dos servicios de Ames, pero nós vivimos na segunda parte, que é a tranquilidade, o rural. Esa tranquilidade, claro, estamos vendo de zonas tensionadas en Santiago de Compostela, como Ames, por estar moi próximo a Santiago de Compostela, tamén está tendo problemas de vivenda. Teme que poda contaxiarse o que un desexa que se convirta noutra cousa, que ao final sexa por proximidade tamén a Santiago de Compostela, que Brión creza máis do que ten pensado o alcalde? A ver, é dicir, nos non vamos parar o crecimento. Nos pois queremos que crezca, vale? E así o vamos a facer, que crezca, pero si é certo que ahora mismo non hai vivenda, non hai moita demanda de vivenda, e claro, non estamos ao lado de todo, dos concellos grandes, de todo, claro. Pero o modelo que vamos a adotar, pois é o modelo que haberá que facer un novo plan, abrir un pouco máis a que se poida construir nos núcleos e incrementar os núcleos, pero, é dicir, o que non vamos permitir é facer edificios donde haxa que generar servicios, ni facer vivendas donde haxa que generar servicios, porque si dispersas moito a población, ao final, eso costa moitísimo mantelo, co cal temos que intentar ir aumentando o núcleo, pero de forma de xeito ordenado. Que lle piden os veciños? Porque ao final un pode pensar elevar unha estrutura por aquí, pero o veciño que pide son cousas que se poden arranxar, non sei se un día para outro, pero que lle piden? A ver, os veciños moitas veces piden cousas lógicas, vale, entendibles, pequenas cousas, tampouco que haxa iluminación, que haxa carreteras decentes, que haxa parques decentes, tampouco piden grandes cousas, salvo en excepcións, que moitas veces, pois, que pasa? Eu explico todos os días, intentamos sempre facer todo aquilo que piden, pero isto é a administración, non somos todo áxiles que deberíamos ser. Chegamos, pero sempre tarde. Para a miña maneira de velo, sempre chegamos tarde. É que esa impresión que temos os veciños e veciñas, non? Que dende que se bota a andar algo para buscar unha solución, chega que xa hai que poñer ou parches primeiramente, ao final a solución chega, pero chega tarde. A ver, moitas esa veces burocracia de verdade, hai que buscarlle remedio. É o que digo moitas veces, as administracións son moi burocráticas. Eu moitas veces cando se vai a ejecutar un proxecto digo, pero isto de verdade que ainda está sin facer ou encarguei eu, xa me dá a sensación de que as cousas eu veño de ser autónomo e gustame levantarme por a mañán a explicar o que penso por a noite, pero en política, nas administracións, eso pois non se leva. É dicir, somos moi burocráticos para facer un proxecto, 40.000 permisos, e cando das desarrollado, pero bueno, eu digo, intentamos traballar o mellor posible por os nosos veciños, e facelo o máis pronto posible. E nada, pasamos do presente ao presente futuro, do que fixo ata o de agora, do que se sinte máis orgulloso, que puxo en marcha. Bueno, acaba de decir que o auditorio é unha loita desta legislatura, pabellón, pero do que fixo? A ver, do que fixen, pois... Do que deu tempo a facer. Do que deu tempo a facer. Empezamos a asfaltar os nosos núcleos máis principais, con, as carreteras principais asfaltadas en quente. Fixemos un gran proxecto que levo traballando desde que cheguei, que é para cambiar a iluminación toda do concello, os cuadros tendidos, que por fin vai ver a realidade. Levo 3 anos e pico traballando nese proxecto, nos acaban de conceder unha subvención do IDAI de 2.800.000 euros, que iso pois vai facer un antes e un despois. Non tanto na iluminación LED, sino na problemática da dimensión da red no tempo, que está moi deficiente, vale? Entonces, bueno, pois estamos facendo cousiñas, seguimos apostando o que dicen o pabellón, vai ser unha realidade
seguimos loitando porque Brión crezca pois dun xeito naqueles núcleos todos que estamos asfaltando, intentamos facer sendas para que a xente poida discurrir por elas, imos mellorando moitas cousas. Hai estamentos dentro dun propio concello que dependen non tanto do concello, de outras administracións, vimos estes días incluso o apoio maioritario no último pleno de diferentes situacións que teñen centros educativos do concello de Brión nesta volta ao cole. Ratios superiores ás que debe ser, falta de docentes, é unha realidade non de Brión, senón de outros moitos concellos donde pois toca fixarnos, non, desde este medio local. Hai que ter colaboración e súmase o concello a esa protesta. Quer dizer, o concello súmase sempre a apoiar aquelo que considere que non está ben. E para min o ratio e o número de profesores que hai nos colexios non está ben. É unha protesta que debemos sumarnos todos e intentar pois, que as administracións tomen man neso. Para nós, os nosos nenos é o máis importante, porque é o noso futuro en breve, co cal debemos pelear por el. Hai colaboración con Xunta, con Deputación? Pode haber máis? Digo moitas veces, e digo sempre, eu sempre que me axude alguén direi a Xunta a nós está nos axudando. Non todo o que debería? Pois non o sei. Seguramente pode facer moitas máis cousas. Eu non teño queixa, sempre que petei na porta da Xunta sempre me abriron a porta, sempre que petei na porta do presidente da Xunta me atendeu, non podo decir nada malo. Pero está ben decilo. É dicir, eu digo sempre a realidade, dá igual os colores políticos, o que contan son as persoas. En este caso, eu teño que decir que a nos a Xunta pois, nos leva axudado. A vista está, pasou a volta por Brión, foi o concello que pasou a volta 3 veces e acaban de asfaltar unha carretera. Bueno, pois, outras moitas cousas, camión de bomberos, ampliación da nave do GES, subvencións para varias cousas, como entre elas ampliar a rede de alcantarillado, a concesión da carretera AC543 que se vai comenzar nesta semana a obra, unha obra de 1.500.000 euros, no que a Xunta aportou 675.000 euros, co cal digo que e de Diputación, bueno, pois non me vou a queixar, decir, podría ser máis tamén. Sempre hai que queixarse porque senón non malo, senón chora. Bueno, a miña maneira sempre de vos modos, vale, nunca protestando, senón por a parte humilde e pedindo as cousas con humildade, pero sempre direi que eu alá onde me dean, sea quen sea, pois o direi. Temos unha estructura comarcal de mancomunidades e demais que sirve tamén para ter confluencia en servizos para os veciños. Como está este tema que vosté é presidente, penso, nesta etapa, non? Teño que decirche que ayer estuvemos unha xunta xeral da mancomunidade onde salimos ás 11 da noite, desde as 4 da tarde. Se decidiu que tiña un pouco de ojeras o alcalde, pero é porque... Sí, porque foi bastante tensa. A ver. Sí? Foi tensa? Bueno, tensa, dicir, ao final, cando é unha reunión de moitas persoas, pois alóngase no tempo, entonces... Bueno, de moitas persoas ou de diferentes cores políticas? Non, eu creo que aquí non hai que mezclar as cores. Eu intento, decir, non hai que mezclar as cores políticas. Aquí hai un obxectivo común que é salvar as plazas dos traballadores, facer que o servicio coste o menos posible, porque iso o que falla é que os nosos veciños paguen o menos posible, claro, e sacar adiante unha situación pois que estamos traballando en facelo. Estamos ahora mismo con auditoría para saber a realidade na que nos encontramos e para sacar outra vez a licitación pois o servicio, co cal estamos traballando. Non é doado, eu fago o día 15 un ano como presidente, podo enseñar todo o traballo que levamos feito, e vamos intentar pois sacalo adiante de algún xeito. Bueno, que concellos estáis aí? Pois de pleno dereito está Muros, está Portosón, está Noia, sí, está Lousame, está Brión, me falta un por aí polo medio, Muros, Lousame, Portosón, tirando de memoria, Noia, claro, é normal que falta algún. E Brión. Vale. E despois os que non son de pleno dereito, pois é Ames, Rois e Bon de Césures. Vale. Uns cantos, para facer piña e loitar de unha forma mancomunada. Bueno, último pleno, decía eu que ese apoio a buscarlle solución a aqueles centros educativos que precisan de máis docentes ou para poder traballar dunha maneira máis doada. Que outros puntos aprobaron no último pleno, por facer un pouco de memoria? Bueno, pois aprobouse o incremento das cuotas a mancomunidade para facer frente ás deudas, é dicir, a mancomunidade pois viña dunha concesión de 20 anos,
na que hai unha sentencia que obliga a incrementar as cuotas á realidade, e agora estamos nunha situación totalmente diferente, que a empresa xa non está en contratos, está nun contrato prorrogado, co cal quere decir que nós ahora somos os que lle temos que decir ti tens que facer isto e o servicio costa isto, por eso intentamos incrementar as cuotas temporalmente para facer frente aos pagos, que é o que vamos a intentar facer nestes días, facer frente aos pagos deste ano, e despois cando teñamos o resultado da auditoría reseteamos e volvemos ao que había, reseteamos e volveremos pois a realidade que nos vai dar a auditoría. Concello rural, hai emprego, hai industria, hai comercio, moi a meu pesar non hai moito emprego, non temos industria, como dixen antes, pois é un concello que non ten un núcleo grande, nin ten industria, nin ten comercio. Pero, bueno, temos que intentar loitar polo pouco que temos. Algunhas empresas temos. Deixo aquí unha reseña para... hai dúas empresas no concello que están pedindo persoal, vale? Se alguén quere, non quero facer referencia a elas nin decir o nombre porque non me parece xusto, pero se alguén quere que acuda ao concello, a nós nos piden moitísimas veces, pois temos un listado de persoas que se presentan nunha bolsa, nos piden si temos personal que yo fagamos chegar, e hai dúas empresas en Brión interesadas en contratar personal, tanto para a administración como para traballar nun sector. Que boten unha ollada aí na página web do Concello e demais, ou que chamen para ter máis información. O turismo rural, xa que, bueno, é unha forma de industria, ten cabida, non? Claro que ten cabida. O que pasa que aí sí que debemos orzamentar máis para poñer en valor pois ese turismo rural que eu considero que ten moita máis cabida, que se poden facer moitas máis cousas, pero, como digo eu, nun concello pequeno no que somos poucos e temos poucos recursos, pois moitas veces centrámonos en cousas grandes e non nos paramos en pequenas cousas que son moi importantes como o turismo. Xuventude, que podemos unir a que son consumidores máis de cultura que outras, pero neste caso penso que se fan diferentes actos culturais para todos os públicos. A xuventude, como o Concello de Brión mima, coida e bota unha man? Bueno, desde aquí abro outra ronda de consultas ca xuventude. Tentamos facer unha reunión ca xuventude para que nos pedisen e que nos demandasen aquelas necesidades que teñen. Moi a meu pesar, pois acudiu moi pouquísima xente. Vamos agora ao pasar a Santa Minia, ao pasar setembro. Ahora falamos da Santa Minia. Volver a facer outra ronda ca xuventude para que sexan eles os que presenten as súas demandas e as súas necesidades. Bueno, interesante. E cos maiores? Tamén atendidos, centros de saúde, en fin, Ben, volvo a repetir, ben nunca está todo. Intentamos facelo do mellor xeito posible. De feito, pois esta semana anterior, o sábado tivemos pois esa xuntanza anual que facemos cos nosos maiores. Mais de medio... Sí, sobre 550 personas. Bueno, pois seguímolos mimando na medida do posible, intentamos pois desde servizos sociales que ainda hai algunha necesidade, pois estar ao carón deles, e digo, poderíamos facer máis. A propia institución por dentro, traballadores, como está o Concello por dentro, como é o día a día desa institución, porque é a casa de todos, din. É a casa de todos, sí que é a casa de todos, quer dizer, eu digo sempre, cando ven un veciño, nunca entrei no despacho da alcaldía, non, isto é o despacho de todos, é dicir, isto é de todos os veciños. A ver, eu non teño queixa dos traballadores municipais. Eu creo que nun concello pequeno como o noso casi somos unha familia, casi somos todos amigos uns dos outros. Eu sempre digo, son o alcalde porque me tocou, porque salo na foto e falo, pero eu son compañeiro de todos os compañeiros e eu penso que a unidade é a que fai que as cousas salan adiante e non teño nada malo que decir de ningún deles. Houbo tamén un tempo onde Brión está involucrado o Parque de Bomberos Comarcal, do que se ven falando moito. Hai novidades neste sentido? Sí, as novidades que hai é que sí que agora vai para adiante, vale, xa hai unha aportación da Xunta, da Diputación, e xa hai un proxecto para sacalo adiante, creo que vai ser unha realidade en breve. Eu estou de acordo que eso vaya para adiante porque é un servicio que nos vai facer un ben a todos os concellos, pero teño que decir que Brión, a día de hoxe, pois non ten esa necesidade, posto que nós temos un GES no que levamos invertindo nos últimos anos pois unha cuantía importante, tanto dende cartos da Administración Concello de Brión como dende a Xunta apostaron polo GES, e teño que decir desde aquí que dá moito servicio aos concellos colindantes, Ames, Teo e Negreira,
e tamén fago unha reivindicación que deberían aportar algo, porque o gasto o asumimos nós, pero, como digo, nós estamos cubertos, non temos a necesidade, pero, bueno, eu sempre apoiarei que o Parque de Bombeiros vai adiante, porque canto máis mellor. Falou vostede de Santa Minia, que é Pois unha sí. cita reseñable dentro do calendario. Algo de festa ten que haber no Concello, digo eu. A festa tamén é importante. A festa importante que nos axuda a desfogar no día a día. Do 26 ou 29? Teño ben anotado, non? Do 26 ao 29, eso mismo é. Jueves, viernes, sábado e domingo. Festa para todos, nenos, cativos, maiores. Santa Minia. Santa Minia. Algo único. Bueno, leva contadas as edicións que se fan ou... Pois non levo contado esa edición, pero van moitísimas. Moitísimas. Eu teño 46 anos e acórdome nacendo na Santa Minia, co cal... Somos da quinta, polo tanto non... Levamos moitísimos anos. Bueno, todos convidados a disfrutar da Santa Minia? Todos convidados a disfrutar da Santa Minia. É unha gran festa que reúne moitísima xente. Quen non conoce a Santa Minia? Co cal, deixo vos as portas abertas a que veñades disfrutar. Pois, somos moi festeiros nesta emisora. Pois xa quedades convidados e ali vos esperamos. A Santa Minia, 26 ao 29 de setembro. Alcalde, queda moita legislatura por diante. Se todo va ben, quedan 3 anos, non? Ou... 2 anos e medio. 2 anos e medio. Mira como le va contando, Pero pasan moi rápido, faime caso. Rápido. Para min sí, porque tes moitos obxectivos que non das cumplido, co cal queda moi pouco. Bueno, eso lle iba a preguntar. Gustaríalle ter máis tempo, máis alá desta legislatura, tendo a confianza dos veciños, gustaríalle encabezar esa lista dos socialistas de cara a 2 anos e medio. Xa sei que se debe o partido e o que o partido queira, pero vostede ten vontade? Vouche falar co corazón. Sí. A miña máxima é moi corta, é traballar o día a día. Eu vou traballar hasta agotar esta legislatura. Como bo autónomo. Eso mismo, como bo autónomo, vou traballar hasta agotar esta legislatura e tomarei a decisión de se me vou presentar ou non cando acabe esta legislatura e vexo o resultado do meu traballo. É dicir, isto non é o meu modo de vida, xa vivía antes de todo isto. E tamén o digo aquí e deixo aberto, vale? A política son 4 anos de ilusión, 4 anos de traballo e 4 anos de jubilación. E a partir de aí para casa. Bueno, respondeu moi de todo, deixou todos os frentes abertos. O Partido Socialista, ímos falar un anaquiño do partido a nivel xeral, de como do que ocorreu, pois na Xunta, Besteiro que ten o que tivo o apoio máis alá dos resultados que non foron óptimos, todo o mundo quere ser, e non sei se quere ter un apunte ou se sigue moi de cerca todo o que ocorre no seu partido en Santiago de Compostela. Hoxe portada del Correo Gallego esa discrepancia máis que evidente entre o partido e os 6 representantes. Sigue un pouco isto? Ten algunha valoración? A ver, sinceramente vou dicir unha cousa. Eu a política a nivel local non me centro nas siglas. Si sigo algo, pero hai unha cousa que está clara, que os ciudadanos votaron e votaron unha cousa. Ese é o resultado final do traballo. Cando ti traballas e o resultado é o que, pois non temos nada máis que decir. O que ten que facer o partido, pois ao mellor é replantearse o porqué dos malos resultados. E ao mellor, pois, facer autocrítica dende dentro e pensar que é o que ten que facer. En Santiago, pois, si sigo un pouco, si leo o que pasa. Bueno, eu creo que aquí non é cuestión de acuchillar a ninguén, nin de matarse entre nós, é cuestión de traballar. O traballo, pois, generalmente é o que dá o seu resultado. Vostede tamén dixo que antes os veciños que o partido. Díxeno, digo e manteño. Para min, Brión, despois Brión, e si cabe despois, Brión outra vez, antes que o partido. Bueno, unha reflexión tamén que ten moitas lecturas. Alcalde, algo máis que engadir? Algúnha outra primicia que nos poida adiantar? Gústanos moitos nos medios os titulares e demais, xa dou algún, pero algo que xa para concluir esta conversa, alcalde. O que si podo adiantar é que seguiremos traballando, non eu, sino o equipo de goberno, e eu creo que tamén os traballadores seguiremos traballando a prol de que Brión siga crecendo, que siga tendo servicios e que sigamos sendo o concello que somos. Vai vostede onde aí foiseme da mente o balneario, vai vostede ao balneario que ten ali? Pois a verdade é que non son de balneario, non é unha cousa. Nin en verán, que tivo uns días aí de descanso, supoño, non. Son máis de mar, a cousa fría, bueno, vale. Para espabilar máis, non? Para espabilar máis.
Bueno, graciñas, alcalde, de verdad, por vir. Pablo Lago, alcalde socialista de Brión, bueno, pois loitando no día a día para que os veciños e veciñas de Brión vivan mellor, pois teñan unha calidade de vida óptima e teñan, pois, servizos que son necesarios para todos os estamentos, teña a idade un que teña. Agradecerlle a primeira visita de Pablo Lago aos nosos estudios. Convidarémolos máis, convidarémolos máis e xa iremos a distintos asuntos xa máis pormenorizados da actualidade. Hoxe fixemos unha visión, penso que global, e vémonos o 26 na Santa Minia de Brión. Eso mismo, pois ali vos esperamos a todos, moitas gracias por convidarme e estou a vosa enteira disposición cando caidades que este aquí. Graciñas, alcalde. Gracias a vos.